Despois do verán, pois aquí estamos de novo, comezando unha nova tempada no Círculo Poético Aberto. Queremos pois, darvos as grazas a todos por estar aquí acompañándonos unha vez máis. Agardamos pois, que este Círculo Poético Aberto teña moita vida. Somos Rosa Negra e Cruz Martínez, penúltimo actuación poética, que comezamos con moita ilusión estes actos aquí no Café U, que volvemos a dar, bueno, queremos agradecerlles ao Café U o feito de deixarnos este fermoso local emblemático de Vigo para os nosos actos poéticos. Ademais de, bueno, penúltimo acto, será por primeira vez Fernanda García, Enrique Doria, que é a segunda vez que está connosco, que veñe de Portugal os dous, Virxilio Lequito, que é un amigo que aí está constante apoiándonos e está de novo con nós. Iria Bragado e Fernando Cartizo, que tamén son habituais e amigos, que tamén estarán. Manolo Pipas, que ben xa estivo tamén nalgún círculo poético, e hoxe pois quere acompañarnos. Carlos Pereira, que é a primeira vez que vai estar aquí connosco, que le agradecemos tamén, e seguramente non será a única, e dígoche o mesmo a ti, que non vai ser a única vez que esteades connosco. Alexandre Insua, amigo, compañeiro da Asociación Cultural do Castro a que pertencemos tamén. Cristina, tamén unha amiga que xa outro un mes, non recordo exactamente que mes, pero que fixo a súa, digamos, a súa entrada neste mundillo, non? E nos recitou algo, nos leu algo. E hoxe pois vai estar tamén para acompañarnos. E eu, bueno, sin máis dilación, pois eu empezaría xa nesta orde. Imos. Quando em amor beijas-me a boca e a tua barba roça e pica meu rosto, solta de uma líbida e logo louca, sinto nela do teu falo o doce gosto. Essa simbiose agridoce de sabor tem a mistura do sal e do mel. A flor do lótus ofereço em ardor e prazer te dou, deixando o fel. E nos teus olhos a rumba danço e amaneirando-me no teu balanço, nas tuas pernas logo eu me rendo. Nossas seivas tu misturas num beijo e logo molhando o nosso desejo, o meu ao teu corpo num laço prendo. Simbiose. Vivo paredes meias do teu amor, uma ligação mais que entre mãe e filho. Meu só és tu, e o meu eu partilho, retirando o prazer até na dor. Como pontas de veludo, os meus dedos são rios que percorrem entre lençóis. Tu és enseada com luz de muitos sóis, no labirinto onde perco meus medos. Teu sexo rubro como um morango forma coração do lado que eu beijo. Sinto-me louca, beijo-te em desejo, até explodis em mim, jorrando. Caixa de lápis de cor. Tenho uma caixa de lápis de cor, todos perfilados como soldados, munições de Gaddafi, pontiagudos, prontos a disparar. Tenho uma caixa de lápis de cor de cera, entre rosa e castanho, diferentes tonalidades, seios de ninfetas entumescidos, babosos que lhe beijem, toquem e apertem. Dá gozo a dor. Tenho uma caixa de lápis de cor, lápis aguarela, carandache, batons de lábios rouge, molhados, aguarelas de desejo, provocam sexo, volúpia. Tenho uma caixa de lápis de cor grandes, firmes e hirtos. Apetece E passo a ponta da língua na nervura entre a pele e a ponta. Teu sexo mexe-me com ele. Não são poemas, é aquilo que vou ler são textos de prosa, short stories, como eu os chamo, à maneira inglesa. E vou ler três dessas short stories que também estão um pouco, não sei se são o contrário daquilo que a Fernanda acabou de ler. Se calhar são outra face daquilo que a Fernanda acabou de ler. Sou um poço cheio de labirintos. Sou um poço cheio de labirintos, com um triângulo e um olho azul turquesa no fundo. Um dia debrucei-me para encontrar pássaros dentro desse poço e encontrando a morte. No meio dos altos milhos salvou-me uma velha senhora de rosto tingido de branco. Salvaram-me o verde e o branco. Porque tudo é misterioso por demais. Desde então passei a acreditar que só as cores nos salvam. Os restos de luz que nos vai chegando, chegando, chegando. Pescadores. Sempre admirei a capacidade de manter a esperança dos pescadores com cana. Mais do que uma questão de técnica, a pesca com cana é uma questão de esperança. O próximo lanço terá um robalo ou uma lápide. O risco da noite é profundo, mas os pescadores preferem-na. É um cão a quem passam as mãos pelo dorso. Sabem que se alguém os atacar, a noite morde-lhes. Sabem que se se perderem, a noite há de encontrá-los. Sabem que lhes irá dar muitas crias. Por isso, naquela manhã de domingo, todas as primeiras páginas dos jornais estranhavam que um jovem pescador tivesse sido engolido pela noite. Perguntas a um ladrão perante Deus. Por que hás de pedir misericórdia pela vida breve e mísera que levaste? Se a tiveste, quem te a deu? Dizem que ele te criou livre, mas acaso te foi permitido escolher entre ser ou não ser? Acaso aquele que te criou te perguntou se querias nascer num tugúrio de Harlem ou num palácio em Beverly Hills? Acaso te foi permitido escolher entre teres um pai violento, bêbado e analfabeto ou um pai terno e sábio? Morreste aos 15 anos com um tiro nas costas quando fugias da polícia por teres roubado uma carteira para te esqueceres da tua existência através da heroína. Se Deus te permitisse, terias sido marinheiro, mas só no momento da morte conheceste o mar. Quando sentiste que corrias sobre o Oceano Pacífico e ele te lançou o Maelstrom, que te sugava vertiginosamente, descendo em círculos cada vez menores até à boca branca que te engoliria no seu fundo. Acaso aquele que te diz que te criou e te ama, mas não te permitiu escolheres a vida, te permitiu escolheres a tua morte? Antes de pedires misericórdia, lembra-te que a cobardia, mesmo perante Deus, é o maior pecado que qualquer humano pode cometer. Aqui, o único que deve ser julgado é ele e não tu. Oremos. Que poema que se sente, que marece, que não terá fundo, o revolto das tuas águas enfurece. Não rugir ofende, mas bailar na tua espuma algum sonho também se acende. E se me vis nessa esquina, já bem próximo da tua casa, a que tem relevo especial, como certo sítio que terás na tua moradia ou no coração. Pelo menos acena-me com um lenço, depois de tremenda despedida, que encontro não for saudades do marinheiro de água doce que já voltou agora, de um chafariz que só me rompe, me tira as escamas da pele, me leva à juventude, me entende ao sol. Para ser trucidado até ser escoado, minha água, água que alimenta por gotas que me atingem, afoga pelos interstícios da chuva os baculos da minha juventude consumida. Oremos. Nem toda a espuma me ensaboará, dá-me por todos os banhos que nunca tive, banhos que me limpariam o esterco da visão, pois, amiga libidinosa, já me sinto limpo de todas as impurezas, as tuas expressões tão bem culturais que já são transcendidas de fogo facto, li que me fazem pelos cosmos, amigo Deus é dos cosmos, tal passo sideral que me permite encontrar na tua apática dos seres que invisuais, os quais não se sentem que mulher amada, mulher de sentimentos, também mulher do teatro Teide, sereia dos meus encantos. Ontem, sob as beiças do palco, bradei pela tua presença, toldei contra a aparelhagem, tombei de emoção enquanto declarava o teu poema. Que saudades nunca senti por tal mulher compacta de gestos do ar sobre o musgo, também da tua tarimba da arte, da beleza, do encanto, da nostalgia dos tempos nunca percorridos. Gosto de ti, cidadã minha, atriz nunca dissimulada, mulher frontal que agarra os amigos, os espectadores galvaniza os corações, nem que te conheçam pela força dos teus lábios. E quizáis morra nunha cama e antes de morrer non serei máis ca un corpo xa inerte, esperando a morte. E antes de morrer, incluso, represente o pasado no presente e crearei conciencia. E quizáis sexa ese sufrimento o correcto, porque son parte da aprendizaxe, son parte do mundo e a morte tamén vive, aínda que me mate, e a vida segue, ás veces cando eu marcho e cando non sento nada, e son inerte, e son pensamentos, e o corpo é ausente, quizáis sexa entón máis o que son, porque serei recordo vivo, e ese quizáis sexa a verdadeira vida, a que perdura, e non a que camiña. E que máis dá se non son dona de min e se non me teño, aínda que me posúa? E que importa o tempo, a vida e o lugar no que estar, se aínda que estea non son miña, non son máis os anos pasados cos presentes, se todo o que teño non teño, e se todo o que se supón é, non é. Dime onde imos chegar, onde cálmase o tempo, onde, en que lugar, cando e como remata este sufrimento. Dime onde se atopa o fin, o descanso, onde e cando chega a calma. Dime que as verdades afogan e que un día o mundo sangra. Onde chegaremos? Onde? Canto tempo necesitan? Cantos mortos, cantos muros, cantos pais, nais, avós e avoas, nenas e nenos, cantas vítimas. Dime cando para a sede, dime cando para o tempo, dime onde limita a loucura e estes loucos tempos, onde rematan os lamentos, onde? Dime que teño que facer para que o mundo os escoite e os vaia a socorrer. Dime cantos choros, cantos nenos que xogaban morren por triste metralla mentres nos ametrallan con silencios. Conta cantos risos rotos e familias que vivían xa morreron de inxustiza e inxustamente xacen. Dime que cando sangue corre o tempo non o leva. Dime que as verdades daranlle xusto fin a esta maltratada terra. Dime vida que son túa, dime destino no que durmo, dime sangue que derramas, dime que chegará un día, dime que ese día todo para. Dime que as inxustizas rematan e que o sol volve lucir e que as vidas recuperan, sen esquecerse, as ganas de vivir. Dime, vida, que serás xusta e pararás todo isto e que as feridas o tempo as cura e que levarás este sufrir. Dime cando e canto tempo para frear esta barbarie, para parar esta loucura, para que todo o mundo fale e que cheguen as menciñas e que as fontes boten auga e que a fame non aperte e que non callan as casas e a terra luza verde e os veciños non os matan. Canto tempo e silencio, canto esquecemento necesitan, canto abandono, dime cantas horas, cantas, cantos minutos e segundos, cantas bágoas derramadas, cantas pedras que caeron, cantos muros que me afastan, cantos nenos, cantos mortos, cantos nomes que se marchan, cando apertan as verdades, cando afogan as mentiras. Dime canto tempo, canto sangue necesitan para botarlles unha man, para axudarlles neste día, para facer dun mundo inxusto un anaco de xustiza. Hoxe no ceo brillan milleiros de estrelas. Aínda que só puidera tocarte coa punta dos meus dedos, non abdicarei deste trono celestial. Hoxe no ceo consúnganse todos os astros e tan só podo ollarte na distancia, entre a sombra do terrestre. Déixame pecar nesta apoteose vertical. Hoxe no ceo detívose o tempo e caeu vertixinosamente a derradeira estrela da infinidade. Hoxe no ceo. Cinco. Plumádevos en oratorias, sucumbide ao diluvio das ideas. Hoxe cimbran as fustas dos amos da máis absoluta das verdades. Os que xogan a trocar o absurdo por racional. Os que calzan as ideas por forza celestial. Apoiándose no cónclave que emprega o divino como a cárcere do común mortal. Deuses eles absurdos dos absurdos. Obrigado. Boa noite, graciñas a todos por vir e ao círculo, ao penúltimo acto por convidarnos e por facer este fermoso cuaderno poético onde repetidamente me insistiron en que lles mandara un texto. Na mesma mesa onde como escribo estas palabras e versos, en ela gosto escoitar música nos antares a calquera hora. Gosto da distancia do seu son como un corpo que me fala, sentado na mesma mesa comigo, sempre dándome boa conversa. Escoito a música, leo no caderno o título e as letras das cancións, os instrumentos e o nome dos músicos, como os meus compañeiros de travesía. Pola xanela podo disfrutar e sofrir as formas desta móvil fronteira entre a cidade, a aldea, o campo, os altos pisos e o verde monte. Gosto ás veces ler os versos un segundo antes que saia a voz. Acabo o disco meu amigo que se vai para voltar outro día. Posdata. O amigo que se vai e volta pode ser o home da carátula do disco Fura Fura de Xosé Afonso. Gracias. Este é o ano dos bosques. O meu ano tamén é o ano dos bosques, escribícheme con palabras como follas, e a túa música agora me acompaña entre tema e tema o vento nas árbores que tamén me quere arrolar, me quere arrolar. A ti un libro nas mans agárrache o sono, mentres eu escribo velado e desvelado, o frío, o vento, a chuvia en colectivo, compañeiros do inverno e das árbores que agardan outra primavera, outra primavera. Este tamén é o ano dos bosques, fermoso verso e título para un poema. Unha protesta, unha promesa, un manifesto, un fillo, unha árbore, un libro, escribira aquel poeta, aquel. Poeta. Terra nova terra. A túa nova terra din que traes nos ollos esa luz, esa alegría, esa tristura extraña. A túa terra nova que traes e que levas, que te rouba o soño, que soños te regala. A terra nova terra, mar e as nubes, a luz e os soños, esa terra extraña. E cóntame a túa historia, amiga. Cóntame a historia, a túa historia, onde están as túas raíces, que camiño recorreche, cales son os teus rituais. En que danza te enredache, conta, conta a túa historia, que canción ti tarareas, cando alá vas a voltar. Por que astro ti suspiras, onde está o teu corazón? Cóntame a túa historia, que lugar ocupa o mar. Gracias. Boas noites, gracias a Penúltimo Acto pola invitación. Por fin estamos aquí en clase. Cruzar o río. Cruzar o río para na outra ribeira atopar o inimigo. E entón, sí, darlle unha aperta. Só así chegará o amor. A ra cantaba na miña infancia, do outro lado do río, sen afogarse nas escuras augas, a veces tan quetas como un morto. Nunca se vía a ra, só se a escoitaba, lonxe, máis lonxe. O inimigo tiña o pelo comprido, loiro, suave. Era un inimigo delicado. Eu era inocente de asesinalo. Tampouco a ra tiña culpa. Ninguén sabe por que a vida é así, porque o neno abre os ollos. Ninguén coñece os verdadeiros misterios da existencia. Todos xogamos con aquilo que nos deixan. Hoxe teño o corazón ledo, hoxe sí, hoxe fai sol. Hoxe non importa estar gordo ou ser lento. Hoxe os bicos están xa dentro. Hoxe ninguén me pode devorar. A ra, o sol, o río. Un home plantado como un gladiolo nun parterre, só, altivo, feito de cor, noutra ribeira, está o amor xa fai un século ou dous. Este outro poema titúlase Conservación. Todo ten que ser conservado. É necesario guardar o importante de cada momento, a cada idade. A cultura é a interacción dunha xente concreta nun determinado paisaxe, nun determinado instante. A cultura é un tipo de voz que peina os sons. Casi sempre fai músicas e cantos. E tamén acenos, é un xeito propio de moverse, é un xeito especial de ocupar o espacio. E logo, un xeito de manifestalo, acaso danzando. Todo é cultura, o clima fai cultura, a historia fai cultura, a flora e a fauna fan cultura. Así son as idades. Uns tempos fan perdurar unhas cousas, outras esquécense, fanse fume ou reliquia. Este terceiro poema titúlase O punto de inflexión. No punto de inflexión conflúen as tendencias a subir e a baixar. Nada é igual dende este punto. A gráfica ízase ou desce, tanto ten. Un punto de inflexión é a evidencia do cambio. Sempre o cambio, sempre indo hacia algures. Un cambio de tendencia, un cambio de sentido, indo hacia a altura, hacia o ínfimo. Gracias a todos. Os poemas non son meus, son dunha poeta austríaca, Ingeborg Bachmann. E en xusticia teño que dicir que a traducción é de Xesús Martín, que é un amigo que mos pasou e como me gustaron, pois os traio. E os leo, simplemente. O primeiro, Bohemia fica na beiramar. Se neste lugar as casas son verdes, vou a unha casa. Se aquí as pontes son seguras, estou en terra firme. Se os traballos de amor perdido sempre, pérdoos gostosamente. Non son eu, é un que é tan bon coma min. Se unha palabra confinase comigo aquí, entón déixoa confinar. Se Bohemia aínda fica na beiramar, acredito no mar novamente. Se aínda acredito no mar, espero encontrar a terra. Se eu non se eu son, entón é o todo aquel que é tanto coma min. Non quero máis nada para min, quero naufragar no fundo. No fundo, quer dicer no mar. Alá encontrareime novamente Bohemia, destruída no fundo, esperta en silencio. Agora seino completamente e non estou perdido. Vinde bohemios todos, mariñeiros, prostitutas portuarias e navíos desarmados. Non queredes ser todos bohemios, ilirios, veroneses e venecianos. Interpretade as comedias que fan rir e que son para chorar. Enganádevos unha centena de veces, como eu me enganei e nunca resistín ás probas, mais eu resistinas unha e outra vez. Como bohemia as resisto e un belo día foi perdoada na beiramar e agora fica á beira da auga. Aínda confino cunha palabra e cun noutro país. Confino, por pouco que sexa, con todo, cada vez máis. Un bohemio, un vagamundo que non ten nada, a quen nada detén, hábil apenas para ver no mar o que é discutíbel, a terra da miña escolla. E o segundo, Terra de néboa. No inverno a miña amada está cos bichos na mata, que eu teño de voltar antes do día. A raposa sábeo e ri. Tremen tanto as nubes e no meu pescozo cai a neve, unha cama de xeo quebrado. No inverno a miña amada é unha árbore entre as árbores e convida os velos ramos, os corvos abandonados da sorte. Sabe que o vento ao anoitecer lle levanta o vestido hirto de noite xeada e me leva para casa. No inverno a miña amada vaise silenciosa cos peixes, servindo as augas movidas dentro, polo fío das barbatanas. Eu fico na marxe véxoa mergullar e revirar, mentres os xeos non me expulsan. E de novo o embate do berro, da ave que me ampara. Coa, callo nun campo aberto, amada de pena, as galiñas tírame unha clavícula branca, póñoa ao pescozo, e afástome por entre a penuxe amarga. Infiel é a miña amada, eu sei que ás veces flutúa de saltos até a cidade, veixa nos bares coa palliña os copos profundamente na boca, e veñen as palabras para todos, mais eu non percebo o idioma. Vin terra de néboa, comín corazón de néboa. E cando a mañá? Preguntou a nena. O pallaso dirixiulle unha mirada inquisitiva. Estaba sentado mirando pola fiestra a caída do sol. Esperou un minuto e díxolle: E ben? Ela volveuse e mirouno. Os pensamentos semellaban estar moi lonxe. Mirou sen velo. Despois volveu en si e de súpeto comprendeu. Non. Despois duns minutos de silencio, a nena deulle de novo a espalda e comezou a tararear unha cantiga para críos. E cando é mañá? Non había disposición á conversa, así que non houbo resposta. Andaba inmerso na posta de sol que vía pola fiestra. Fora outro día lúgubre, sentíanse apesedumbrados. Unha pingada de frío no aire enchíaos de xeo, mais ningún dos dous quería saír a pasear, fumaban en silencio. E cando é mañá? Entregados a un silencio infinito. Facemos sexo nin falar, dixo a nena secamente. O pallaso quedou aliviado pola resposta. Esa noite deixáronse ao un ao outro en paz. Pero cando era mañá? O pallaso quedou aliviado pola resposta. Ergueuse cedo, parcialmente liberados da depresión do día anterior. Pero pouco durou. Sempre vivir para dentro, como nun paraxe encantado, sen lembrar nada, sin saber nada, sin querer nada, nada hai, nada pasa. Eu non podo dicirche cando é mañá, busca quen cho poida respostar. Un vacío, un espacio no que as xentes evitan entrar non dá respostas. Ninguén hai alí, nin de día nin de noite. Un pallaso tétrico, un sinónimo do impío, do espantoso, unha nena que nunca ten respostas. Unha vez, un estranxeiro pasou por alí e os viu. Contou que vira catro ollos enormes que o contemplaban na semioscuridade. Vira dous silencios, dous muros invisibles, dous desamparos. Un día negro e cíclico sinalou o principio do inferno, o efecto dominó, a inercia gravitacional, a velocidade infinitesimal, que remata nunha eclipse esferoidal, nunha morte en vida, nunha inxustiza ofensiva. A forza bruta domina, con puño e con ferro, fere coa palabra oxidada, agresiva, violenta, pérfida e silente, escacha a humanidade cun día negro de pesadelos como a unha noite infinda. Son un abismo que abrangue o espazo como a un burato espiral, destructivo, que engole o ser que xa non loita, resignado. E o medo colleita vidas e poda esperanzas, consume seco, desterra evas, números en páxinas soterrados, nunha sociedade que nunca aprende. Muller, cando compres no mercado a carne de vacún, observa o froito co valor engadido, comproba a túa historia, a que te fixo chegar ata aí, a que te fixo sentir como a res no matadoiro, a que te formou como produto para a venda, sen ningún valor, nin sequera engádega. Perante ese home que te maltrata, perante esa lei que te esquece, perante esa sociedade que te abandona, non agardes a que te sacrifiquen e ollen os teus restos como as reliquias mortuorias. Busca unha nova vida sen medo e comeza a sorrir. Chaman a puta porque vende o seu corpo por menor. Os seus ollos están cravados de medo nas órbitas craneais cada vez que ve o seu chulo, e vén do leste ou dos Balcáns, que máis ten de onde, enganada por un horizonte verde, un día mellor pra súa vida. E chama a puta o seu proxeneta sorrí, cos dentes blancos e longos. Amasando cartos e premendo a tecla feble que domina. E chama a puta o seu cliente tamén sorrí, diante dunha muller sumisa que xa o perdeu todo. E goza o prostituidor sen conciencia, chaman a puta, e súa mente é unha víctima de todos eses cabróns. Xa non ten nome, é carne fresca, e chámana puta. Gracias. Ela e eu somos unha muller que fica irresoluta a carón do negro pano nun entreacto onde burcas psicolóxicos penduran bolboretas mortas apegadas nas lámpadas dos afumados teitos dun antonte. Parece improbábel que atope unha saída, seica vivo ou non vivo. Mais permanezo paralizada, como as paxaros fusionados nos paus da luz, naqueles postes que circundan as estradas vellas, arredor do meu embigo, coido que gabean todos os contos e crían laberintos valados imposíveis. Dous. Engádense fríos nichos neste lance, que arrincan derradeiros laios nos beizos inertes, nos seus, nos meus. Semella inútil indagar no problema, penso. Quero anexionarme ao territorio ceibe, pois procedo dun trémolo reverso. Os berros obstaculizan a palabra nas gorxas, nesta alba rota de breves latexos fuxidíos. Méteseme a tristura da cebola nas meniñas. Embebedada nas bágoas, prendo con pinzas no tendal o meu designio e unha vez máis véxome dando voltas no sísmico movemento do microondas. Entrementres, ao lonxe, escóitase un fado na voz de Amalia Rodríguez. Tres. A nena, ela, eu, engole as bágoas por ter nacido enriba de estribos retrógradas, estigmatizada. As bonecas rinse na miña cara, na súa, e crean diferenzas irredutíbeis. Temos vertixe, pero somos quen de atravesar os canellóns coa esperanza aínda intacta. Camiñamos, afastamos esta memoria absurda, coma se fósemos centauros. Sei que haberemos superar a suposta estereotipia, pois hai un iris que nos quece polas coxas. E comprobo que xa non gabean contos polo meu embigo, nin xiro no movemento sísmico da lavadora. Deixei de figurar neste escenario ilóxico. Velaí estou. Son eu. Identifícome. Bueno, que todos os meses nos encontraremos aquí nun novo círculo poético aberto e que agardamos que volvades a estar connosco no próximo. Ben, ahora, moitas grazas achegádevos os que participastes para poder facer esa foto de grupo. Os que participaron pa foto final. Sí, xa. Manolo, Eso, a ver si se A ver, Manolo, que por aí. Quita bastantes, porque... Vale. Sí. O que dé a batería. A ver, vai? Vai. Fatal. Outra máis. Fatal, a ver, fatal, fatal. Aviso. A ver. Vai, outra. Vai. Quita, quita outra, si por si acaso. Vai, madriña. Agora soñando. Ai. Facer algo distinto, sabes? Sí. Vai.